Moi boas, místers, antes de nada, parabéns, porque ao final un resultado de empate fora da casa, nun campo complicado como é o do Cambados, pois tamén é para felicitar, pero con sabor agridulce, porque moitas cousas que se intentaron non saíron, e ao final sempre é moito mellor vir cos 3 puntos. Que análisis sacas ti deste primeiro empate desta tempada? Boa tarde. Bueno, pois que se nos escaparon 2 puntos. É a sensación que teño. Eu creo que o vestiario tamén, porque acabada o encontro está todo o mundo en silencio, serio, porque eu creo que escapáronse 2 puntos. Hai que valorar, evidentemente, fomos fora da casa, apenas nos xeneraron peligro. Nós é certo que nos últimos 20-30 metros non estivemos finos, estivemos algo espesos. Eu creo que notouse que a plantilla é curta, máis que nada que as baixas de Padín e Delgado, e despois haber xogado mércores, o esforzo físico que tiveron que facer, sobre todo Gerard, Ian, Pedrosa, nos últimos 25 metros faltounos un pouco de frescura, pero xeneramos moitas ocasións de gol, sobre todo balón parado, tivemos moitísimas, moi claras, hai que metelas. Iso é a realidade. O outro día tivemos sorte contra o Boiro, eu creo que hoxe merecíamos haber ganado. Xa comeza unha nova semana, vai ser outra semana bastante complicada por tema de 2 encontros, pouco tempo de recuperación para moitos xogadores que xa están acumulando moitos minutos xunto a pretemporada e ao inicio liguero. Visítase o Bergantiños, un dos equipos que nas quinielas está posto para estar loitando por ese playoff a primeira red, un equipo moi completo, con moitísimo plantel. Como ves ti ese encontro? Pois, a ver, é un partidazo, me refiero, é un encontro que é de ilusión, é un premio que nos hemos ganado, hai que velo positivamente. Eu creo que non podemos pensar en que nos está prexudicando na Liga, hai que velo de maneira moi positiva, porque o Estradense nunca estuvo aquí, e temos que ter ambición, temos que querer, sabemos que é unha cota altísima que temos que superar, porque o Bergantiños, é un rival dificilísimo, xa nos enfrentamos a eles en pretemporada, non fixemos mal partido e perdemos 4-0, pero temos que ir a gañar, somos Estradense, queremos ser ambiciosos, é un obxectivo, eu creo que podemos, todos xuntos, podemos ir a por ele. E despois xa entraríamos na semana entraremos despois no partido ligueiro, que sería contra o Céltica, un Céltica que vende ganar 5-0 aos Somozas, un dos equipos que mellor se reforzaron da Liga, e un Céltica que tamén se reforzou moi ben. Como ves ti o equipo tras un partido polo medio que vai ser bastante complicado, de bastante intensidade, enfrentarte un domingo Céltica a 6? É difícil de valorar porque temos un partido o mércores, entonces é moi difícil, non sei como vamos chegar, esperemos que non haxa ninguna lesión, intentaremos, temos unha plantilla curta, pero xente moi xoven que recupera rápido e hai que metelos en dinámica a todos. Xa rotamos no partido de Boiro po partido de Copa, do partido de Copa este fin de semana, pois seguiremos metendo a xente en dinámica. É un rival, é o Céltica, con un presuposto moi forte, seguramente incluso máis alto que o noso, ou seguro que é máis alto que o noso, un rival que se reforzou ben, e que empezou perdendo en Coruña, ahora mete 5 a un Somozas que é moi bo rival, que todo o mundo tiña nas quinielas de meterse en playoff. É un rival perigoso, moi rápido, transiciones, moita velocidade arriba, non é tan combinativo, pero é moi peligroso o espacio. A nós ese tipo de xogo non nos ven ben, porque xa o vimos o día do Boiro, que se non estamos finos de todo, non só arriscar tanto ca línea defensiva e sobre todo presionar tan alto, pois se non estamos finos na presión, pois na espalda sufrimos. Creo que é un rival que se lle dá ben enfrentarse a un equipo como o noso, pero xogamos na casa con nosa xente e temos que intentar facer un bo partido. Moitas gracias. A vos.